Europa podería multar a España por sancionar varias aerolíneas que cobran suplementos por levar equipaxe de man ou elixir asento. Bruxelas asegura que a lei española vulnera o mercado único. O goberno ten 2 meses para responder ou modificar a lei. Ringleiras nas axencias de viaxes para facerse cunha das preto de 65.000 prazas do Imserso. Os máis solicitados, os destinos preto do mar e con bo tempo. A novidade, poderase viaxar con mascota. Hoxe en día temos ofertas para probar alimentos de todas as partes do mundo prácticamente a carón da casa. A chegada de persoas de outros países proliferan tamén tendas de alimentación con produtos chegados de todas partes. Hoxe, no Telexornal Serán, coñeceremos algunha alternativa, tomen nota os máis curiosos. Boas noites. Sesión intensa no Congreso dos Deputados. Os sobres con cartos, a Ábalos e Coldo centraron o debate. O presidente do Goberno di que as acusacións de financiamento irregular do PSOE son falsas. O líder popular avanza que citarán a Pedro Sánchez no Senado para que dea explicacións. Se acabou a huida. Finalmente, o PP vai usar a maioría que ten no Senado para citar a Pedro Sánchez este mes de outubro na comisión que investiga o caso Coldo. A resposta do presidente foi esta. Ánimo, Alberto. O PP cree necesaria a súa comparecencia tras o último informe coñecido da UCO en que aparecen sobres do PSOE con cartos. Soles, lechugas, folios, chistorras, es muy elocuente. Léase la página 28 del informe y verá que sus acusaciones son absolutamente falsas. Usted es el máximo responsable de todo. Usted está tan pringado como ellos. Elija bien sus batallas, señor Feijóo, porque para sobrecogedor, el Partido Popular. Feijóo tamén puxo foco sobre outro ministro, o de Política Territorial. Y preguntarle si todo lo que se está publicando sobre él es cierto. O que se publica é que a Garda Civil está a punto de facer público un informe sobre el. O ministro aventura xa as conclusións. Torres ni ha pedido mordidas, ni se ha beneficiado de comisiones. Foto en man, Tellado acuñaba un novo termo no seu cara a cara con Bolaños. El clan de la Chistorra. Esta foto es de esta época. Y usted está ahí al lado de todos ellos. El gobierno aguanta con paciencia sus embestidas y les aguanta sus difamaciones. O PP calcula que a comparecencia de Sánchez no Senado se produza despois de que Ábalos e Coldo declaren no Supremo e antes de que empece o xuízo o fiscal xeral do Estado. O Congreso convalidou esta tarde o decreto do Goberno pro embargo de armas a Israel co apoio do bloque da investidura, cos votos en contra de PP e de Vox e ca abstención de UPN. Tal e como anunciaran pola mañá, os 4 deputados de Podemos votaron finalmente a favor. Aínda así, a formación morada mantén a súa postura crítica co Goberno, o que lle exixen unha ruptura total de relacións con Israel. O decreto tramitarase como proxecto de lei, o que permitirá introducir cambios no seu articulado, como reclaman a maioría de forzas parlamentarias. E tamén cos votos de Podemos, neste caso a súa abstención, permitiron que o Goberno sacase adiante a Lei de Mobilidade Sostible. Os de Ione Belarra facilitaron a aprobación tras acordar co Goberno que as obras da ampliación do Prat non comezarán antes de 2031. E esta lei tamén apuesta por la O Senado reprobou hoxe a ministra de Igualdade, Ana Redondo, polos erros nas pulseiras antimaltrato. Faino a Cámara Alta cos votos en contra do PSOE e os seus socios, despois de que a semana pasada xa fora reprobada no Congreso ca abstención de Esquerra, Junts e o PNV. No Senado, o PP reclamou a realización dunha auditoría independente e non a que vai facer o propio Ministerio sobre a xestión das pulseiras. Dimite a conselleira andaluza de Saúde a resultas do caso das mamografías. Confirmouno o presidente da Junta de Andalucía hai uns minutos. As afectadas pola ausencia de comunicación das mamografías van denunciar o Servizo Andaluz de Saúde, que hoxe mesmo anunciou un plan de choque para reparar os erros nos diagnósticos antes de decembro. O Ministerio pediulle ás comunidades os datos dos últimos anos dos cribados de cancro de peito, colon e cérvix. Esta tarde he aceptado la dimisión de la consejera de Salud y Consumo. En cuanto tuve conocimiento de la situación, pedí disculpas a las mujeres afectadas y hoy vuelvo a reiterar mi disculpa. Lo difícil de entender es que hayan tenido que ser las afectadas las que adviertan del problema. No hay excusa. A Comisión Europea expediente a España por multar as aerolíneas que cobran un suplemento aos pasaxeiros pola equipaxe de man. Bruxelas considera que o goberno español restrinxiu a liberdade das compañías aéreas para fixar prezos. Bruxelas, María Calvo.
Sí, a Comisión Europea podería multar a España por sancionar a varias aerolíneas que cobran suplementos por levar equipaxe de man ou elixir asento. O Ministerio de Consumo castigará con 179 millóns de euros a Ryanair, EasyJet, Volotea, Vueling e Norwegian, pero Bruselas asegura que a lei española vulnera o mercado único porque limita a liberdade das compañías para fixar prezos. O Ministerio sostén que só quere protexer os dereitos dos pasaxeiros, non entrar en conflito con Europa. Agora ten 2 meses para responder ou modificar a lei. Se non o fai, o caso podería chegar ao Tribunal de Xustiza da Unión. Lo que tiene que hacer el gobierno español ahora mismo es actualizar esa regulación para que cumpla regulación española. Y esto es un poco lo que vamos a pedir. Creo que es muy importante el paso que ha dado hoy la Comisión Europea y por eso pedimos que el ministro Pustindui retire automáticamente la multa. Es lamentable que la Comisión Europea esté ejerciendo como el abogado defensor de las grandes aerolíneas. Están defendiendo los intereses de un puñado de multinacionales por encima de los derechos de los consumidores. Hoy han salido las organizaciones de consumidores europeos a apoyar una vez más la posición del Ministerio de Consumo. Y quiero ser muy claro, no solo ratificamos, sino que mantenemos nuestra posición y lo vamos a defender ante quien haga falta. Precisamente, Ryanair deixará de operar en Asturias a partir do próximo verán. A compañía irlandesa anuncia un novo recorte de 1.200.000 prazas en aeroportos rexionais para 2026, se o Goberno non accede a baixar as taxas aeroportuarias. Primeiro tocoulle a Vigo e a Tenerife Norte. Agora Ryanair vai deixar de operar tamén en Asturias. A compañía reprograma de novo as súas rutas nos aeroportos rexionais e anuncia un recorte dun 10% da súa oferta para o verán de 2026. Máis d'1 millón de prazas. Alega novamente as altas taxas aeroportuarias. AENA es un monopolio y que todo el mundo pues paga lo mismo y lo que ocurre es que al final estamos pagando tasas muy similares en aeropuertos como Santiago o Barcelona, pero insiste en que los aeropuertos regionales necesitan incentivos para estimular ese tráfico y ese crecimiento. Ryanair di que trasladará a maioría das prazas que eliminan España a outros países europeos como Italia, Croacia ou Suecia, aínda que tamén ten previsto incrementar 600.000 asentos nos aeroportos de Madrid, Barcelona, Málaga ou Palma de Mallorca. Red Eléctrica recoñece que España volve estar en risco inminente de apagada. A Comisión Nacional dos Mercados e a Competencia confirmou que Red Eléctrica solicitou cambios urxentes en varios procedementos de operación do sistema. Fixo logo de observar nas últimas semanas variacións bruscas de tensión no sistema eléctrico peninsular que poderían ter impacto na seguridade da suministración. Malia que a cesta da compra segue encarecendo, a maioría coidamos cada vez máis os nosos hábitos alimentarios para manter unha dieta saudable. Somos máis críticos, pero non só na casa, senón tamén ca hostelería. A hora de comer fora da casa cada vez somos máis exixentes, incluso co menú do día. La gente lo que máis busca es comida casera, ¿sabes? Unas lentejitas, ¿sabes? O un pollito así hecho casero, una lasaña que hagan aquí de casa que non sea congelada. Segundo o barómetro Food que se acaba de publicar, 8 de cada 10 clientes buscan opcións saudables nos restaurantes. Pues en vez de usar tomate en brick, que hagan ellos la salsa de tomate. Que a carne sea fresca, o pescado sea fresco tamén, verduras, que leve poucos condimentos. A porcentaxe de clientes saudables subiu unhas décimas con respecto ao ano pasado e está a anos luz dos hábitos que tiñamos hai 3 décadas. Que xa empezamos a poñer verduras nos platos. E a veces te encontrabas que a sorpresa que, bueno, que a xente as rexeitaba, non as quería, moitas veces iban a basura. A preocupación por unha alimentación saudable reflítese tamén na cesta da compra. 4 de cada 10 consumidores aseguran que é un gasto intocable. En comida non aforro, mira como estou. Eu estou mantido. Aforraré noutra cousa, pero en comida nada. Comida no. Lo que pasa que gasto el doble de lo que gastaba. O 60% dos consumidores asegura que destina á alimentación o 20% do orzamento mensual. Imos con outros asuntos que nos deixa este día. Continúan as investigacións para averiguar as causas da derruba onte dun edificio en Madrid. As primeiras hipóteses apuntan a unha sobrecarga de material na terraza do inmoble que estaba en obras. Os equipos de busca recuperaron a madrugada pasada os corpos dos 4 falecidos.
A investigación xudicial xa está en marcha. As primeiras hipóteses apuntan a que o edificio da Rúa Hileras puido afundirse por un exceso de material de obra acumulado na cuberta da última planta. Es obvio que había material apilado en la sexta planta y por tanto que pudo influir en su caso en el colapso del edificio. Pero os técnicos tamén barallan outras causas como a eliminación de tabiques durante os traballos de rehabilitación do inmoble. A empresa encargada di que descoñece se había sobrecarga de material, pero asegura que se cumprían todas as normas de seguridade. Os bombeiros confirmaron que a orixe estivo nunha superficie duns 50 metros cadrados da última planta que afundiu arrastrando as que estaban debaixo. A localización dos falecidos non foi doada. Teníamos casi 3 metros de altura de escombros en una superficie de unos 50 metros cuadrados. Son 150 metros cúbicos de escombros, muy apelmazados, muy compactados. E había que trabajar a mano. De madrugada, a unidade canina localizou os corpos dos 4 desaparecidos, unha española, un guineano, un maliano e un ecuatoriano. Ademais da investigación, os traballos céntranse agora en asegurar a parte do edificio que quedou en pé. En Lleida foi detido un home de 78 anos como presunto autor dos disparos que mataron un mozo de escuadra en plena rúa ás 3 desta tarde cando estaba fora de servizo. E o sogro do asasinado entregouse no lugar dos feitos tras cometer o crime. Ca investigación baixo segredo todo apunta a un posible conflito familiar polo traballo do policía. En Santiago, o movemento de persoas arredor dun narcopiso ten atemorizados os veciños do barrio de Fontiñas. Moitos residentes son familias con nenos pequenos. Es que no tengo permiso para abrir la puerta, entonces no está el dueño y no... Vale, tú non vives aquí habitualmente? No. Sei que non ten permiso do dono, é a resposta que chega dende outro lado da porta do piso en cuestión. O que non sabe moi ben é quen é o tal dono, o inquilino que entrou no verán e no que ninguén reparou. El chegou solo como un inquilino máis, pero é que ao pouco empezou a entrar aquí xente que sabes que pernota ali. E moitísima xente, ademais. Son tantos xa os que hai ali, son máis que nós. As alarmas saltaron polo ir e vir de xente a calquera hora do día e sobre todo da noite. Moito sube e baixa, moita xente no portal e, bueno, con certo aspecto que dá que desconfiar. Despois o que é continuo ruído é o do portal para arriba para baixo e o ascensor que sube e baixa e ademais pita cando se chama por el. E ese ruído de portazos, a porta de arriba fechando con chave, o ascensor, ese xa é cada 5 minutos, sobre todo a partir das 10 da noite. Protexen a súa intimidade coas persianas baixadas, pero da porta para fora non se agochan. Fomos testigos de que aí se está traspasando droga, porque se ve, porque non se cortan nada en pasala, diante de todos, en plena carretera. Teñen as chaves do noso portal, entra aí quen quere, xa non fai falta nin abrir. Nos abren a porta do edificio eles cando volvemos da calle. Con todo teñen medo por eles mesmos, pero sobre todo polos seus cativos. Son unha comunidade pequena de familias que vivían tranquilas neste edificio de recente construcción ata que esa calma saltou polos aires. Vexan que historia. Un home entrou de noite na protectora de Lugo e levou un can. Resulta que era seu e quería recuperalo sen pagar os gastos dos cuidados durante o tempo que o animal estivo na canceira. Din os que coidan del que está asustado e non é para menos. O último mes estivo cheo de sobresaltos para este mastín que agora se recupera na protectora de Lugo. Aquí chegou despois de andar un mes perdido. Bueno, collémolo, estaba cas uñas moi largas, un pouco famélico, pero claro, levaba por aquí igual 15 días fugado, non? Pasado un tempo, un home que di ser o seu dono chegou á protectora a buscalo. O can estaba sin identificar, polo que a protectora puxo en marcha o protocolo de adopción. Ese mismo día pola noite o can desapareceu. Eu fora do canilo collar tirado no suelo e nada, puxemos unha denuncia. Horas máis tarde, a Garda Civil localizou o can na casa do seu exdono en Sarria. Despois somos nós que decidimos se o can vai estar ben en esa casa e dudamos que cando é capaz de facer isto, pois que o can vai estar ben, pero en principio non temos por que devolverlo. O exdono está acusado dun delito de apropiación indebida. Agora será un xuíz o que decida o futuro do animal.
Desartellada na Rioxa unha organización criminal dedicada á explotación laboral de 45 traballadores en situación irregular. Vexan como vivían, amoreados en cuartos sen ventilación, incluso pechados con cadeados, polos que pagaban 150 euros máis outros 50 polo colchón. Facían longas xornadas de traballo con salarios simbólicos baixo a falsa promesa de legalizar a súa situación. Na operación, a Garda Civil detivo 7 persoas de entre 28 e 50 anos de nacionalidade marroquí. O futbolista do Elxe, Rafa Mir, vai ser xulgado por agresión sexual con violencia. O xulgado de Valencia, que leva o caso, considera que hai indicios suficientes de que agrediu sexualmente a vítima en 2 ocasións e imponlle unha fianza de 12.500 euros para afrontar a posible condena. Canda o futbolista, procesan un amigo seu. Os dous terán que comparecer ante a xuíza o próximo luns. Esta mañá abríronse as reservas de viaxes do Imserso en Galicia e a xornada comezou con ringleiras a primeira hora. Son case 65.000 prazas as que ten asignadas a nosa comunidade, pero a causa é que hai destinos moi apetecibles, Paula, e non hai prazas para todo o mundo. Boas, Pablo, pois efectivamente depende. Os destinos estrela, pois a pesares de que empezase hoxe esa venta, pois van quedando xa sen prazas. É o caso de Benidorm de cara á primavera, tamén de Cádiz ou das Illas Canarias, que xa de base este ano presentan unha cota menor, polo que hai menos oferta. Hoxe, como decimos, comezaron esas primeiras reservas, pero soamente para os acreditados preferentes. Isto son os pensionistas que teñen ingresos máis baixos. Xa a partir de mañá poderán reservar, aínda que queden menos prazas, os demais acreditados. Este ano, 2025-2026, esta nova campaña ten novidades e o Imserso ven de implantar novidades e novas medidas. Por exemplo, os amantes dos animais van poder levar as súas mascotas de viaxe. Hai un 2% de prazas reservadas para este tipo de viaxeiros. E ademais, por outra banda, hai unha tarifa plana de 50 euros para aqueles pensionistas con menores ingresos. Especialmente está destinada aos pensionistas con pensións non contributivas por xubilación e tamén por discapacidade. Durante a noite, algúns agardaban as portas das axencias para reservar a súa viaxe, unha carreira de fondo con obxectivo claro, conseguir o destino desexado. Pois viaxar ás Islas Canarias, pero parece que non hai lista de espera. Pedimos Roquetas de Mar, que máis pedimos? Alicante e el outro? Murcia. Os destinos preto do mar e con bo tempo son os máis solicitados. Sobre todo Canarias. Lo que pasa es que hay muy poquitas plazas para Canarias, ese es el problema. Y luego Benidorm y de turismo cultural Sevilla. 250.000 galegos optan ás preto de 65.000 prazas desde este mércores que se abriu a convocatoria para os preferentes. Esto va un poco por nivel de renta. Los que tienen renta más baja eligen primero y los otros después. Entonces normalmente en el primer turno ya se ocupan muchas de las plazas. Viaxes a prezos moi atractivos que ninguén quere deixar escapar. Depende de varias variables, segundo destino, número de días e demais, pero bueno, son precios moi asequibles entre os 300 e 500 euros por persoa máis ou menos. A novidade máis chamativa deste ano é que se pode viaxar con mascota, tamén unha tarifa reducida de 50 euros para os pensionistas con menos recursos e un novo sistema de prezos. La temporada alta y la temporada baja, que es novedad de este año. Hay en meses como octubre y mayo que son 100 euros más caros los viajes. As reservas poden realizarse ata o venres e a partir do sábado ábrese a posibilidade de reservar as viaxes que quedaron sen comercializar. Día Internacional do Polvo, e seguro que están pensando nunha ración, pero non, a conmemoración non vai por aí. É unha das especies mariñas máis antigas do planeta e este día quere lembrar a importancia de protexer as poboacións de polvo que viven nas nosas augas. Sobranlle corazóns, ten 8 minicerebros e millóns de neuronas. É o máis inteligente dos cefalópodos, o mestre do disfrace, un animal sorprendente. Esa capacidade de meterse en pequenos ocos, ten un pico con o que vai a cazar para alimentarse. Realmente fascinante, un animal súper inteligente y con lo rico que está, te dan ganas de no volver a comerlo. Hai empatía co polvo, pero neste día case todos o imaxinan no prato. Pinchar, un trozo de pan, mojarlo, comerlo e unha tacita de vino tinto. Vayas onde vayas en Galicia, o pulpo de... E se vas ao Carballiño non te digo nada. Unha sinale de identidade da nosa gastronomía. Identidade galega que hai que coidar, saben o ben os investigadores que conseguiron a súa reproducción en catividade.
a tendencia, como en outras especies, é que redúcense as poboacións. Unha mensaxe, digamos, máis optimista é que estánse facendo moitos estudos durante anos para acadar, cultivar o polvo e que isto permita ter unha disponibilidade de produto, pois respetando unhas condicións adecuadas de benestar animal. Pero los turistas muchas veces preguntan por el pulpeiro. Sí, el pulpeiro. No prato, na ciencia e na literatura, onde o polvo tamén inspirou fascinantes historias. En Vigo xa se pode visitar unha das exposicións científicas máis impactantes e realistas do mundo. Unha mostra sobre o organismo humano con cadáveres e órganos reais, Patricia. Si, a mostra chamase Bodies Evolution e promete cambiar para sempre o concepto que temos de nos mesmos. Aquí amósanse 8 cadáveres, 8 corpos reais, como a este que vedes, e máis de 100 órganos perfectamente conservados nunha viaxe educativa a través da anatomía humana. O que se pretende realmente é que comprendamos como funciona o corpo humano por dentro, axudarnos a entender o noso sistema nervioso, digestivo, muscular, óseo, circulatorio ou respiratorio. Podemos visitar esta mostra ata o día 26 de outubro neste auditorio Mar de Vigo. Estiveron vivos, da cabeza aos pés. Na exposición hai 8 corpos enteiros e máis dun cento de órganos. Todos aseguran reais, de persoas que os cederon en vida. Primero, creo que nos llama la atención que hayan sido cuerpos reales. Eso es lo que más nos... wow, como que mira, estuvo vivo. Pero después, en verdad, ver las estructuras así como a la mitad y tal, es interesante. É como dar un curso enteiro en media mañá, un descubrimento para estes estudantes da ESO e de bacharelato. E aquí el árbol pulmonar, pulmón. Deberíamos saber como funciona o noso corpo, deberíamos coñecer partes fundamentais do noso corpo e ás veces é abraiante ver que cousas lóxicas non as saben. Xa non digo a farinxe e a larinxe, que eso como está moi conectado, pero sobre todo o fígado, o estómago. Non saben localizalo, e o páncreas xa nada. A verdade é que impresiona moito ver os corpos ali, o sea, al final non imaginas que eso está dentro de ti. Os corpos están deshidratados, é a coñecida como técnica da plastinación. El sistema de plastinación lo creó el señor alemán von Hunter, que es un proceso posterior a la momificación, que se extraen todos los líquidos y luego le ponen una serie de elementos para que se queden plastinados pues toda la vida. A exposición estará en Vigo ata finais de outubro e en novembro abrirá na Coruña. A hora de elixir onde vivir, se no rural ou na cidade, sempre hai debate porque cada unha das localizacións ten as súas vantaxes, pero hai quen ten a sorte de telo todo ao mesmo tempo. Esas casiñas antigas que resisten ao crecemento urbanístico e que están na cidade, no medio da cidade, pero que teñen horta, galiñeiro e mesmo corte para as ovellas. As casas de arredor todas son dos meus familiares, todos, meus primos, meus pais, tíos, todo. Aquí nacín. Son o único de toda a calle que nacín aquí. Esas son fincas todos que se expropiou para facer estes pisos. Na casa, mentres poida vivir vivo. Eu que sei, criei-me aquí. A poucos metros do Hospital Xeral de Santiago, en un dos barrios máis cotizados da cidade, Manolo coida das súas 6 galiñas de mos, planta as patacas e atende dun pequeno horto como facían seus pais. Moi preto, noutra casa que resiste o crecemento urbanístico do barrio, vive Sara boa parte do ano. De momento, nin as ofertas económicas máis atractivas a animaron a vender. Ten bastante aceptación, ten esta casa. Ten, pero de momento, como non me... A ver, non teño apuro de... Non é que teña moito diñeiro, pero bueno, non teño... Pois non a... De momento non a vendo. Inmobiliarias e promotoras demandan estas vivendas, pero ás veces o trato é complicado de pechar. Tendo en conta un pouco o contexto que temos aquí na cidade, que falta bastante construción, pois sí que hai promotores e constructoras que, bueno, teñen certo interés nese tipo de casas porque, claro, están en zonas urbanas moi consolidadas e teñen, digamos, ese potencial agora de pois poder urbanizar de forma vertical. Hai xente pois que leva toda a vida vivindo na súa casa e tampouco por moitos cartos que se lle podan poñer na mesa queren cambiar ese estatus. E é que hai moita vida que non entra no piso máis luxoso.
A chegada de estranxeiros a Galicia potencia que cada vez haxa máis tendas que venden produtos dos seus países. Visitamos en Vigo dous establecementos que venden medio cento de tipos de ramen, de refrescos ou licores de Corea, como o kimchi ou unha chea de produtos chineses. Máis de medio cento de tipos de ramen, mesmo para celíacos, podemos adquirir neste supermercado Rebeca da Gran Vía de Vigo. Tamén produtos coreanos, como este licor típico do país que leva un autóctono, de paso por Vigo e a súa amiga Verónica. Este es un licor típico coreano y lo que le está diciendo ahora es que es el cumpleaños de un amigo y se suele brindar con esto. Se toma como a chupitos. A moda da comida xaponesa ou peruana trae moitos clientes a establecementos como este. Japonesa y Corea y los chinos. La español te compra tipos de China, es muy rica, como mochi. La coreano y de Japón también te compra mucho esa. En Bazar Asia América esgotan as follas de plátano que serven para diversas comidas. Funcionan moi ben as bebidas como a Inca Kola do Perú. Algúns queren lembrar os seus países. Todo el país de latino, por ejemplo, de peruano, venezolano, colombiano, Uruguay, no sé, un poco de latino casi todo. Y luego ya japonés, coreano, chino y también hay de como tailandés un poco. Outros coñecen xa esas gastronomías e queren probar nas casas a cociñar como a eles. O que no seu día foi un oficio hoxe ocupa parte do tempo de lecer. Actividades manuais como a cerámica ou a costura espertan cada vez máis interese e triunfan como entretemento. Entre agullas, fíos e dedais, Marisa prepara as clases de costura que impartirá no seu estudo do barrio de Mato Grande. Leva 6 anos facendo e segue a ter lista de agarda. Hai moitísima xente xoven que ven a aprender. De feito, teño un chico que está esperando que eu teña un hueco para vir a aprender a coser. Neste outro obradoiro, a protagonista é a cerámica. O ancho vai determinar despois o alto da taza. Aprenden todo tipo de técnicas para elaborar unha peza de principio a fin. En función de eso, de que peza queren facer, pois vemos se é por placa, se é por churro, se é temos que facer un molde, se vamos a facela no torno. E o interese por esta actividade artesá vai a máis. Me encanta, es como mi hobby de ratos libres, así que bueno, bien. É un pouco tamén para pasar o tempo, pareceme unha actividade relajante. Estás un estado concentrado sen pensar noutra cousa. Y es como muy reconfortante ser capaz, ¿no?, de crear algo que luego puedes utilizar en tu día a día. Nas clases regulares, obviamente, estou sola, entonces non podo abrir máis grupos e temos moita lista de espera. E como ainda me moita rabia que haxa tanta xente querendo vir e que non pode, os viernes e os sábados abrimos estes grupos de monográficos, digamos. Viño e Barros son os de maior éxito. En breve comezarán os grupos dedicados ao Samaín e ás casiñas de Nadal. Xesús Carballido é un artista fascinante, un autodidacta que traballa en campos tan diversos como a música ou a plástica, cun carácter peculiar e inconfundible. Hoxe visitamos a súa mostra máis recente, Seica na Coruña, onde presenta un cento de pezas, a maioría colaxes, nas que xoga con obxetos que esperan que o artista lles dea un lugar. Obxetos cotiáns que deixaron de empregarse e que Carballido atopa en moitos lugares, dende cunchas ata etiquetas de produtos comerciais que el integra evocando recordos e ideas. Xesús Carballido, ata o vindeiro 8 de decembro no quiosco Alfonso da Coruña. Feliz noite, ata mañá.